Como se de un muro se tratase, subidas como esta impiden a algunos vecinos de Fontiñas achegarse a pé ao casco histórico da cidade. En este momento ahí no pueden venir ni una embarazada. A partir del quinto mes ya no puede venir, pues si cae, se cae casi seguro. Otra de esas que en silla de ruedas no se puede llegar. Un impedimento que en 2018 pode ter unha solución na escalinata que conecta a Rúa Ramón Montenegro e Ronda das Fontiñas. O Concello xa conta cun proxecto para levar a cabo a construcción dun ascensor público que facilite a vida dos veciños e ao mesmo tempo a accesibilidade. Hoxe estamos aquí pois, para dar conta desta innovación, como decía, que queremos levar a cabo desde o Concello, a construcción dun ascensor público entre Fontiñas e Ramón Montenegro e a humanización deste entorno. Xa contamos co proxecto de construcción. As obras terán unha duración de 4 meses que esperan que se poda levar a cabo antes de que remate o 2018 e terán un orzamento de máis de 250.000 euros. O plan complementase con outras melloras. Disporase dun alumeado que garanta as condicións de iluminación do itinerario accesible. Para isto tamén é necesario realizar unha modificación do último tramo da escaleira para garantir unha altura libre de obstáculos baixo a pasarela. Un proxecto moi reclamado polos veciños do barrio e que de momento está a ser ben aceptado. É sumamente necesaria. Hai unha cantidad de xente en esta zona que non pode subir ao centro porque non tiene posibilidades de hacerlo. E entón, claro, con as transors é un paseo. Ambicioso, pero necesario. Esta subida xa non será un problema para ningún lucense.